Grazas a todos por vir, grazas a Xavier por aceptar esta proposta. Hoxe imos celebrar, aínda que bastante anticipadamente, o Día das Letras Galegas, que, como sabedes, se celebra o 17 de maio de cada ano, para conmemorar un autor ou unha autora que tuve certa relevancia, digamos, na literatura galega, non? Levase celebrando dende 1963. Este ano, debido á importancia que tivo na historia da nosa literatura e tamén a invisibilización a que se viu sometida, digamos que vamos conmemorar a poesía oral, popular oral, personificada nunhas cantareiras en Adolfina e Rosa Casás, de Cerceda, Eva Castiñeira de Muxía e as integrantes das Pandereterías de Mens de Manrique. Desta maneira, recoñecerase o papel das mulleres das aldeas que conservaron un patrimonio oral que é importantísimo para a conformación da nosa identidade, non? Para falarnos un pouco máis de como se produce precisamente esta recuperación desas cantigas, temos a honra de contar con Xavier Díaz, un dos músicos, compositores e compiladores da nosa música tradicional máis importantes do noso territorio. Vamos a facer unha pequena presentación, por se non te ubican, ainda que creo que a maioría xa te coñecen. Comezou no mundo da música como gaiteiro na Asociación Veciñal IA e, dende moi novo, ingresou na Asociación Xacarandaina, onde participou como bailador, gaiteiro e pandereteiro e se iniciou nas recollidas etnográficas, na recuperación de todo ese patrimonio que se guardaban nas aldeas. Formou parte do grupo Berrogueto dende 2008 até 2014, ano no que se disolveu esta banda e que foi unha das máis coñecidas do folk do noso país. Paralelamente participou xunto con Guadi Galego, Xosé Luis Romero e Guillermo Fernández, tamén grandes músicos de Galiza, no proxecto A Cada Canto, co que se publicaron 2 discos. Hoxe en día, un dos músicos máis importantes e recoñecidos da música de raíz galega. O seu proxecto individual naceu dun compromiso cos instrumentos de percusión, concretamente coa pandereta. Forma parte dunha exitosa banda cos Alférez do Salitre, cos que publicou varios discos, de Tambourine Man en 2015, Norón en 2018, As Catedrais Silenciadas en 2020 e, o ano pasado, Axudademe a Sentir. O recoñecemento desta banda non se produce dentro do Estado, senón que tamén viaxou coa súa música a lugares como México, Alemania, Uruguai, Dinamarca, Argentina, Bélxica, entre outros moitos. Este ano publicou no libro disco Cancioneiro sobre o galego, 1989-2012, 2 décadas do seu traballo de recollida. Nesta recopilación, Xavier comparte este patrimonio recuperado de máis de 500 cantigas. A través das súas redes sociais, tamén Xavier publicou e publicará cada venres unha delas, así que estad atentos e atentas. Como el mesmo explicou nunha entrevista a un xornal galego, esta recopilación foi elaborada con todo cariño e respeto e coa intención de destacar o papel das mulleres na transmisión oral e musical ao longo das xeracións. Non é, en todo caso, únicamente unha homenaxe. Tamén é un elo máis na cadea de transmisión cultural. Nunha celebración que non pode chegar en mellor momento, agora nun tempo no que as herdeiras daquelas mulleres que tocaban coa man e co puño son as protagonistas deste novo ressurgimento da nosa música. Pero, mellor que para contar estas cousas, temos ao propio Xavier aquí para explicarnos, non? Agradecer de novo a súa presenza e que fixas un oco na súa apertadísima axenda deste ano. E é un placer contar contigo co teu coñecemento e co teu talento para conmemorar este patrimonio que estivo invisibilizado de certa maneira ata agora, non? E nada, dar a benvida a Xavier. Vale, gracias. Bueno, o día é un placer para min. Grazas, Rosalía, por introducción, por na súa gran maior parte mentira, todo non é verdade. Solamente algunhas cousas son verdade. Primeiro que estaba lendo ali o de Xavier Díaz, músico, investigador, compilador. O meu vínculo coa música popular é un vínculo dun amante, non é o vínculo de un científico, entendedes? Iso é importante que gústame que quede claro, é dicir, o meu vínculo coa música popular e coa música das aldeas e das señoras e dos homens que guardaban ese tesouro é un vínculo amador, é un folclorista, non é un científico, non son científico, nin son filólogo, non son etnomusicólogo, non estudei ninguna materia que me fixera, por exemplo, facer as compilacións nunha perspectiva academicista ou dunha maneira demasiado ordenada. Digamos que non fomos demasiado prolijos, pero a paixón nos levou a viaxar moito, a facer moitas grabacións, eso sí que é verdade, que co paso do tempo, pois fomos nos dando conta de que esas grabacións
ao final foron collendo un valor precisamente porque fixemos un período de ausencia de demasiados traballos nese sentido. Houve un moi importante, o dunha psicóloga suiza que morreu hai pouco, que se chama Dorothea Schubert, e que para nós é unha sorte de figura emblemática, non? Que nos inspirou de alguma maneira, sobre todo porque era unha muller suiza que non tiña dominio no galego ni nada, e que se tirou nos anos 80 polas aldeas de Galiza a facer eses traballos de campo con todas as dificultades que eso conleva. E no caso de Dorothea contou coa axuda de un filólogo, creo que filólogo, Antón Santamarina, e un extraordinario coñecedor do cancioneiro popular galego, e tamén un académico da Real Academia Galega da Lingua. Bueno, sempre que me convidan a algún tipo de charla ou ponencia ou exposición ou algo deso, unha das dúbidas que me salta é como afrontala, sobre todo porque moitas veces a xente que ven a escoitar pois é heterogénea no sentido de que a cada un se aproxima dende unha perspectiva diferente, non? Pois son dende a simple curiosidade musical, outro dende unha perspectiva máis filolóxica, outro non sei cal é o vosso caso. Vou intentar ser amable, é dicir, no sentido de gústame que os neófitos e a xente que non coñece demasiado a tradición así en profundidade ou que non ten contacto con os materiais estos cos que gravamos os vídeos, as grabacións das señoras e todo isto, que non controla demasiado iso. Se lle poso unha grabación de 2 horas, unha daquelas recollidas, pode ser un ladrillo importante, entendedes? Entón, vou intentar, ou vou a propoñervos unha aproximación un poquinho máis lixeira, máis amable, que vos resulte un pouco máis dixerible, vale? E entón, vou empregar de alguma maneira, non como vía, pero sí como un pouco como non como vía, pero sí como vía, casi. Non quero facer autoproselitismo do traballo que falou antes Rosalía, pero realmente a min sérveme para en realidade facer un libro valeume para regresar a aquel tempo. Fundamentalmente foi como regresar a aqueles anos maravillosos, que foron do 89 ao 2012. No ano 89 eu tiña 20 anos. Non sei cantos anos tedes vos. Cantos anos tedes? 21. Tiña máis ou menos a tua idade. Coa vosa idade, un mozo do barrio de Irís, da Coruña, decide con algúns amigos, despois, isto está relacionado con a miña participación en esa agrupación que decía Rosalía, Xecarandaina, o director, Quique Peón e algúns membros da agrupación, as fines de semana, collían o seu coche con unha grabadora de cassette, daquelas que funcionaban con pilas e toda a historia, e unha cámara de vídeo, e se tiran as aldeas, diferentes aldeas do país, a gravar o que eu chamo folclore en vivo, ou folclore vivo, vale? Eu hasta aquel momento pensaba que o folclore era unha sorte de dogma ou de materia escrita nun cancioneiro ou algo así, que tú estudabas e reproducías nas agrupacións folclóricas, non? Como se fora case un códice ou algo así, non? Que ali estaba todo reflexado e entón aí nas fines de semana as aldeas dime conta de que iso era unha falacia, que o folclore era un elemento que estaba moi vivo e que as mulleres e os homens que o recordaban de cando eran máis novos, pois que tiñan a capacidade de reproducilo, non digo exactamente igual, pero de unha maneira bastante fiel. De feito, estivemos grabando a xente que en aquel momento tiña algúns 50 anos, eu teño 55, outros 60, 70, 80, moitos deles morreron, a maior parte deles eran maiores, non? Pero... E digo de 21 anos, ou digo de 20 anos, porque vos tamén tedes que poñervos un pouco de situación, claro. Un rapaz que eu naquele momento estudaba arquitectura técnica na
Facultade da Coruña, que abandonei pola paixón precisamente por esta materia. O cual é moi rockero, é unha actitude moi punky. Chegar a casa e dicirle aos teus vellos que vas a deixar a carreira para dedicarte a andar con unha grabadora por aí, entrevistando as señoras e as señores, é unha actitude así bastante de romper un pouco bueno, coa familia de alguma maneira, tamén co noso propio entorno social. Os nosos colegas non entendían. Os colegas cos que íbamos a tomar unha cervexa ou cos que saíamos non entendían que a nosa paixón fora ir con unha grabadora a pasar os fines de semana con paisanos e paisanas, non? Pero ao final aquela viaxe converteuse nunha viaxe, nunha sorte de aventura vital e na que eu, no meu caso, sempre digo que o amor foi, o amor polo folclore foi o que me moveu. E por extensión, que tamén me parece que é importante, e por extensión, o amor ao meu país. Saber? Porque ao final empeza ese camiño na pescuda de materiais estrictamente folclóricos ou que teñen que ver con esa agrupación, con muñeiras, jotas, non sei que, non sei canto, non? Todos esos alalás e tal e cual. E ao final, decátase de... Por exemplo, pois eu que era un urbanita que vivía nun barrio que, por certo, estaba a camiño do medio moi rural, porque de Iris para ali abaixo, onde estaba Suxano por ali, era moi rural, xa que non, pero de alguna maneira, ao empezar a sair da cidade, empecé a descubrir o meu país. Eu non o coñecía. Coñecía o entorno urbano, máis ou menos. Si, a aldea tamén, algunhas aldeas si coñecía, pero empecé a descubrir o meu país. Primeiro nas áreas máis próximas á cidade da Coruña, e despois, pouco a pouco, a nosa curiosidade foi nos levando por toda a xeografía galega, non? E aí empezou esta viaxe que durou 20 e pico de anos, e que me levou a coñecer de alguna maneira a xeografía galega, o paisanaxe, os paisanos e as paisanas, de alguna maneira facerme unha idea da nosa maneira de ser, da nosa maneira de estar no mundo, da nosa maneira de relacionarnos co medio, coa natureza, cos ciclos do ano, con cando se plantan as cebolas e cando se plantan os tomates, cando hai que sachar o millo, cando se poñía o centeo, e a nosa maneira de relacionarnos entre nós mesmos, non? E iso, aínda que non o pareza, axudoume a comprender moitas cousas, que aínda hoxe vexo que hai xente en Galicia que non comprende moi ben da nosa maneira de ser e da nosa maneira de estar, non? Como vos dicía ao principio, empezamos a facer as primeiras grabacións moi cerquiña da Coruña, porque curiosamente, con tal de sair, ao que saías da cidade, a Coruña é unha cidade pequena, relativamente pequena, como Santiago tamén é unha cidade pequena, Santiago é máis pequeno todavía, pero ti saes da Coruña en dirección Arteixo e ao pouco que saes, xa estás na aldea, xa estás no rural, xa hai núcleos de poboación moi pequenas, etc. E aí empezamos, sobre todo na zona de Bergantiños, Costa da Morte, a facer as primeiras entrevistas, as primeiras grabacións. E despois, pouco a pouco, fomos pois a zona das Terras de Ordes, despois baixamos mesmo hasta a zona de Compostela e empezamos a facer xa aventuras un pouco máis kilométricas. Viaxamos ata os Ancares, a provincia de Pontevedra, moi rica no interior, no folclore, a provincia de Ourense. Ao final fixemos traballos de campo nas 4 provincias e tamén nos territorios arraianos, é dicir, León, Asturias, Zamora e unha parte do norte de Portugal. Vale. Imaginaos que a nosa inconsciencia nese sentido máis científico levounos a compilar de unha maneira bastante desordenada.
non fomos demasiado ordenados, gravábamos moito e moitas cousas, pero moitas veces non apuntábamos os nomes das informantes. Bueno, como vos dixen antes, a perspectiva non foi tan científica, pero ao final, co paso do tempo, acabou convertíndose todos esos materiais bueno, nunha sorte de patrimonio inmaterial que acabou collendo valor, a pesar, como digo, de que non o fixemos dunha perspectiva científica. E este ano, nós xa levábamos uns anos dentro dos palcos, no meu caso, que son músico, como profesionalmente a música, levábamos algúns anos dentro dos palcos advertindo ou reclamando que este patrimonio oral, fundamentalmente residía na memoria das mulleres, merecía ser reconhecido por parte da Real Academia Galega. Eu fixeno algunhas veces de unha maneira plausible dentro do escenario. E non digo que me fixeran caso a mí, pero a existencia, ao final, por parte de moitas e moitos compañeros, pois fixo que os académicos e as académicas presentaran unha candidatura e este ano gañou a candidatura. Como ben dixo Rosalía, a candidatura está personificada en algunhas mulleres concretas. Cando retires de Meis, aquelas mulleres de Cerceda e esta muller de Buxía, non me acordo da nome. Eva Castellet. Vale. A min gustame que o premio, que o recoñecemento sexa un recoñecemento colectivo, porque non ten sentido que un patrimonio tan líquido, tan coral, tan extendido na xeografía, se personifique de alguma maneira. O que pasa é que a Academia, que ten algunhas pois, como diría, unha normativa asociada a propia homenaxe, as propias letras galegas, renxe un pouco, non son capaces de modificala, oblígalles a que a homenaxeada teña que levar 10 anos morto, ten que ser unha persoa con un nome e apelido, non vale que se sea un colectivo, etc. Pero eu insisto nesa colectividade e nesa idea de que é un premio a un patrimonio colectivo, non a un patrimonio non a dunha persoa. E entón, no momento no que o ano pasado eu me enterei de que iban a conceder este galardón, pensei que era unha boa oportunidade para que a sociedade en xeral, é dicir, para que todo o país se fixera partícipe da celebración. É dicir, o Día das Letras Galegas debería de ser todos os días en Galicia, non un día só, nada máis. Ese día no que aborde Galicia, abre coa portada en galego e tal, e despois o resto do ano, arroz Catalina, non? E as cousas non deben funcionar así. Entón, eu digamos que non quero pensar que foi nun acto de responsabilidade, pensei como podía colaborar eu á celebración, dende a miña perspectiva, dende a miña profesión, dende a miña responsabilidade tamén como amante do folclore, etc. E levoume a pensar, fundamentalmente, en buscar algunhas ferramentas ou publicacións que achegaran de alguma maneira todo aquele material que a mí me resultou conmovedor aos neófitos, a peña que non controla, que non entende. Vale? E eu, no meu caso, decidín facelo con 3 accións concretas. A primeira foi publicar un tuit diario. Un tuit diario que son 365 tuits no ano. Porque acopla esta literatura oral, a literatura galega oral, ten como forma poética fundamental a copla, que é unha cuarteta e 8 sílabas. Fundamentalmente, nun 80-85% son cuartetas e 8 sílabas, non? E lembrades que cando Twitter tiña esa restricción de texto, non? Agora creo que non o ten. Cando tiña esa restricción, era o formato perfecto para o Twitter, non? Parece que a copla nacera adiantándose a esa limitación, non? Era guai. Eu dicía, joder, é guai. É unha copla perfecta. Ademais, a copla
é unha sorte de unidade independente que funciona normalmente desvencellada de ninguna outra, non necesita ninguna complicidade para funcionar. Nunha copla, decía Cabanillas, colle folgadamente todo o amor do mundo. E colle toda a xenreira do mundo, colle todo o desamor, colle toda a retranca, colle... Bueno, ten esa virtude. Entón, este ano empezamos publicando un tuit diario como unha das coplas deste canción. A segunda acción que pensei foi publicar un vídeo cada semana. Aí vinme un pouco arriba, recoñezo que ahora o traballo non é pouco. Pero bueno, por qué? Porque esos vídeos eu procuraba, pensei, teñen que ser vídeos de un minutiño e medio, 2 minutiños, que un neófito ou alguén que non entende de folclore o vexe e diga, pois mire que curioso, mire que señora que instrumento máis raro toca, non podía ser un rollo sesudo, nin un ladrillo para aburrir ao personal, non? Esos que vedes aí son algúns, porque claro, creo que hai 54 semanas, non? 54, non? Xa xuntei os cuantos. Entón, estou escollendo de todos os vídeos, revisándolos, e collendo pois, un par de minutiños, ou un minuto e medio, ou algo así, que vou soltando os venres nas redes sociais. E que teñen moi bo feedback, porque de alguma maneira aproximan a xente que non entende, non solamente ese folclore, há moitas perspectivas desa propia información. Moitas poden ser estrictamente líricas, pero outras poden ser no que hacen os instrumentos. Bueno, hai moita sorpresa. As mesmas sorpresas que nos causaban a nós cando viaxábamos, que cando un tiña cada vez que nós, cando empezamos a facer as grabacións, tiñamos un preconceito e decíamos, isto, o folclore é así, a maneira tocas así. Íbamos a unha aldea diferente e xa viña unha señora que tocaba de unha maneira totalmente diferente para demostrarnos que, por unha parte, que o folclore é moi heteroxéneo, moi rico, e por outra vez que estábamos moi equivocados. Fundamentalmente, que estaba vivo, e iso é maravilloso. No caso galego, é maravilloso o feito de que estuvera vivo, e de que este vivo, porque eu considero que está vivo. Bueno, e como última parte desa trepia de 3 accións, estaba a publicar o Cancioneiro, que levaba moito tempo na miña cabeza, pero por cuestións puramente de axenda e de que a vida nunca che permite iso, a non ser que veña unha pandemia, se pare o mundo, entón, aí podes facer aquelas cousas que tiñas prometido facer. E eu, por exemplo, fixe un disco autoral que había moito tempo que quería facer e fixo, ou un curso de pandeireta, que está en YouTube, e que podes acceder aí. Fixe un curso moi tranquilamente, para disfrute sobre todo a xente que está fora do país, non? E bueno, digamos que por causa desta celebración, pois ao final, bueno, me puxe un pouco no camiño de facer o Cancioneiro, e o Cancioneiro fundamentalmente son as transcripcións de moitas das recorridas que fixen, das grabacións que fixen, poñendo o foco única exclusivamente na lírica galega, é dicir, todas as coplas que estaban en castelán desboteinas, e desbotei tamén outras moitas que me parecía que xa estaban que eran demasiado coñecidas ou que non aportaban demasiado a un cancioneiro porque xa foran publicadas en outros moitos cancioneiros, non? Fundamentalmente estas dúas cuestións. Bueno, e tamén eliminei todas as líricas que de alguma maneira eran machistas, demasiado porcas, bueno, que non me gustaban, porque non me aportaban nada. E esa foi a miña propia escolla. Isto é unha postura persoal, simplemente, e aquí está. Acompañeiro de unhas cuantas fotos, feitas fundamentalmente por compañeros das grabacións ou por mí mesmo. E por último, un disco que contén 54 grabacións, 54 cortes, tamén
de 2 minutiños, muñeiras, xotas, pasodobles, alas, etc. Vale? Sí. Bueno, agora poderíamos ver algunhas destas grabacións, vale? E primeiro vou vos poñer un pouco en contexto con... Vou intentar relacionar as grabacións e os instrumentos de alguma maneira para que teñades unha idea así xenérica do mapa, non? Da xeografía. Pensade que cada unha destas señoras, en realidad este é un cancioneiro, unha escolma, non é un cancioneiro, é unha escolma das líricas que eu gravei, unha escolma pequena, probablemente o 30 ou 35% de todas as líricas que gravei. Vale, pero calquera destas señoras, calquera, pois vou a poñer a ver, un exemplo, por exemplo, esta señora, Concepción de San Salvador de Padreño, de Castrín, Santa Comba. Esta señora traballou moitos anos nunha mina das minas de Barilongo que había ali, cerquiña da súa casa. Probablemente a esta señora se lle podería facer un cancioneiro dela. Elas, moitas delas, se gababan de que eran capaces de empezar un baile ás 10 da noite hasta as 4 ou 5 da mañá sin repetir unha copla. Entón, imaginadevos o número de informantes que hai. Obviamente hai unha parte importante do cancioneiro que se solapa, que se repite. Hai unha parte, pero outro moito non. E ten que ver con cuestións máis locais, etc. O que quero dicir é que o cancioneiro é moi vasto. Tamén é verdade que hai moitos editados, hai moitos incluso locales, ou hai moitos temáticos. Hai un cancioneiro da agulla, por exemplo, das costureiras. Hai cancioneiros sobre o mar, hai moitos cancioneiros maravillosos. Eu acabo de ter unha colección importante de cancioneiros. E teño algunhas libreiras e libreiros que cada vez que aparece por aí, que compran un lote vello e aparece por aí un cancioneiro, chaman por teléfono. Temos unha canción a música aquí. Bueno. O que sí interpeládeme en calquera momento, que vale, así esta canción se fue un pequeno coloquio ou algo así, que non sei se este un mogollón de... Como ben dixo Rosalía, fundamentalmente nos anos 80, fundamentalmente nos anos 90 e finales dos 80, Galicia tivo unha sorte de unha especie de proxección na música que de alguna maneira estableceu como elemento icónico representativo a gaita. Vale? Entón, a maior parte da xente, se nos anos 90 lle preguntabas pola música galega, dicíanche que a figura dun gaiteiro, sabes? E ese paradigma cambiou, por sorte. Digo por sorte. Creo que se reequilibrou de alguma maneira o peso e a importancia dos diferentes instrumentos de percusión e sobre todo no caso da pandeireta, os instrumentos de percusión de man, os instrumentos que fundamentalmente tocaban as mulleres, que probablemente esa música das mulleres estivo silenciada en parte porque eran mulleres, en parte porque tamén viaxaba a lírica con elas. A importancia de toda a música que se fai acompañada de instrumentos de percusión de man é que sobre ele residía de alguma maneira esa lírica e o cancioneiro viaxaba aí. Na gaita non, obviamente, non? E o que quero dicir con isto é que un non é máis importante que o outro. A gaita non é máis importante que a pandeireta non é máis importante que a gaita, pero había unha situación de desequilibrio. Entón, nese momento, algunhas e algúns de nós, que nos demos conta de alguma maneira dese desequilibrio, intentamos buscar un maior equilibrio, non? E que de alguma maneira houbera unha xustiza un poquinho máis grande niso. E puxemos a nosa atención, no meu caso, por exemplo, pensei que para que os instrumentos de percusión de man
colleran un poquinho máis de equilibrio ou se equilibraran máis con ese poder da gaita, pois que o mellor que podíamos facer era estudar para tocarlos moi ben, prestixiados, que estaban hasta certo punto desprestixiados, e que así, de alguma maneira, a sociedade e as executantes dos instrumentos, etc., viran que son instrumentos que teñen a súa importancia, exactamente igual que a gaita. Hai instrumentos como este, como o pandeiro, que estaban moi esmorecidos, moi perdidos. Por exemplo, eu no meu caso, a mellor gravei a 5 tocadores e tocadoras de pandeiro en toda a xeografía. Xa quedaban moi pouquiños. Pero chegamos a gravar a dúas señoras, a dúas concretamente, que tocaban moi ben e que nos axudaron a ter unha idea de cal era, de como se tocaba, de diferentes técnicas, de maneira de tocar. Este é un instrumento bimembráfono que normalmente, como este, é unha pel grande, unha cabuxa, unha ovella, curtida, vale? E que se cose por 3 lados. É dicir, se faise como un sándwich, así, doblas como se foras a tal, e cósese por 3 lados. E xa está. Como instrumento ten unha sonoridade medio grave. Adoitaban tocalo moitas veces acompañándose de elementos agudos, é dicir, que o ensemble podía ser uns ferriños ou unha trepia, onde poñían o pote para facer o caldo, levantaban a trepia e tocaban a trepia. Ou unhas cunchas, que xa engadían ese elemento agudo. Ou uns ferriños, este, por exemplo, ou uns dereitos, ou que tocaría aquí, que podedes ver que non ten pé, neste caso. Vale. Entón, o ensemble moitas veces era unha señora que tocaba o pandeiro e outra que tocaba os ferriños. Con iso xa tiñan o elemento grave, o elemento agudo e a facer festa. Agora vamos a ver algúns exemplos. Non sale a miña cabeza por aquí, non? Vale. Neste vou poñer un primeiro exemplo. Vou poñer un exemplo da que para min, na miña opinión, é a tocadora viva que tocaba dun xeito máis extraordinario e con excelencia, bueno, cunha mestría maravillosa. Chamábase Maruja Grande Sobral, era das Cortellas, no concello de Soutomaior, na provincia de Pontevedra. Aquí creo que hai unha xota e unha muñeira.
Bueno, ese é o tocar de Maruja das Cortellas, que aínda que non o parece é moi difícil. Aseguro vos que é moi difícil de tocar eso. Moi difícil, moi difícil. E ten unha técnica maravillosa, como podedes ver, xa teño unha certa idade, pero tocaba moi ben. É dicir, que nos permitiu eso, bueno, facernos unha idea moi real de como era o xeito de tanxer o instrumento. No caso de Maruxa era un instrumento de 41, 42 centímetros de lado e o deixaba caer sobre unha man e de alguma maneira o instrumento casi bailaba entre as dúas mans, así un pouco no aire. Non? Agora vamos a ver un xeito de tocar diferente no que tocaban con instrumentos máis pequenos e os sostiñan un pouco no aire. Agora viaxamos até o sur da provincia de Ourense, concretamente ao concello da Gudiña, e o lugar chamase O Canizo, é unha parroquia dese concello. Este non é o pandeiro que tiña Maruja, era un pandeiro moi antigo que era co que ela tocaba cando era nova. Este non, este foi un instrumento que levamos nós. Tedes que pensar que esta señora tocaba un instrumento bastante máis pequeno que este. Esta chamase Concha Luis Seoane, tamén morreu e é, como digo, dali, do sul da provincia de Ourense, O Canizo. Bueno, e agora vou poñer un pouquiño dos ferriños. Ou creo que non o vou ter. Ou si, o teño aquí. Ese, aí o tenes. A Ribeirán? Está. No, sí, ven. Enténdese, sí. E a Jota se la pide. Moi ben. Bueno, pois xa dixemos o tema do pandeiro, vale? Que sospeitamos que se tocou en todo o país, non é probablemente bastante expedida, porque hai moitas líricas que falan del, a pesar de que non xa o atopamos con un estado de desmorecemento importante, non vimos a moitos tocadores, moitas tocadoras, non? E sospeitamos, como pudestedes ver aquí, nesta última semana que tocaba, ela tocaba un pandeiro e había un ao lado que tocaba a pandeireta. Hubo momentos de convivencia na transición entre a desaparición do pandeiro e esa invasión invasión en realidade da pandeireta. A pandeireta se comportou, sempre digo, como esas especies de fora invasoras que acaban apartando a fauna local, non? Pero a pandeireta ten de alguma maneira os dous elementos a un tempo. Ten o elemento agudo e tamén o elemento grave. Entón, un instrumento nesse sentido moi sintético, moi versátil, tamén é fácil de construir.
para facer unha pandeireta collían un cribo ou unha peneira, sabedes o que é un cribo ou unha peneira, que empregaban para filtrar o cereal fundamentalmente. Mataban un año, unha cabuxa, ou morría, curtían a pel, dicían as señoras que se un año unha cabuxa non les daba e pasaba un gato que daba as dimensións tamén facía as veces, cortaban unha lata daquelas de membrillo ou de galletas ou de aceite, facían as ferreiras e xa tiñan un instrumento. E dúas mulleres podían facer baile toda unha noite. Damos conta que Galicia é unha poboación tremendamente atomizada, con moitos núcleos de población, non todos tiñan a posibilidade de contratar un músico ou un gaiteiro ou tal, entón. Elas eran as que facían o baile semanalmente. Vale. E este instrumento da pandeireta foi desplazando a outro, a pesar de que houve períodos pues, que conviviron os dous. Vale, a pandeireta e o pandeiro. Tedes alguna curiosidade sobre Quería eso? preguntarche, Claro, vale. solo quería preguntarse de que ano son as grabacións estas máis ou menos. Mira, como pon aí, eu empecé en 89 e rematei, as últimas foron no 2012, que a mí xa me parece, agora visto con perspectiva, pareceme moi tarde. Entendedes? Moi tarde. Eu nunca tive a sensación nunca tive a sensación de que foi demasiado tempo que as fixen. Sempre me acompañaron moi próximamente. De feito, en todos os grupos polos que pasei, aproveitei moitos materiais dos que gravei aí para reconstruir música. Entón, non teño a sensación de que pasaba tanto tempo, pero, obviamente, pois mira, estas de Maruja, bueno, o mellor as de Maruja foron no 97, a do Pandeiro, e a outra no 94, 95, pero que moitos de vós nin estades, non? Non, claro. En cambio, como eu me considero un rapaz, non teño a sensación de que pasara tanto tempo. Sí, Sí, nos 90. fundamentalmente, o grosso, non podría decir unha porcentaxe, pero o grosso foron os 90. Aí lo dimos todo. É dicir, viña a Semana Santa e dicía os meus vellos, marcho, a onde? Os Ancais. Marcho, onde? O Courel. Pero que haces o Courel? Xa non intentábamos non explicar demasiado, non dar demasiadas explicacións do que íbamos a facer, porque os compañeros da universidade imaginaban que pensaban, que estes están como regadeiras. Moitos deles os vin despois, en algún concerto viñan a decir que ben fixeches Díaz en dedicarte a pandeireta, fixen arquitecto e veo o crash aquel do 2008 e non se vendeu unha casa máis, non fun pao paro. Sí, de aí unha maioría importante foron feitas nos 90. En principios dos 90. A curiosidade nos levou pronto tamén a ir a apartarnos moito. Atopamos tamén moitas zonas sombrías. Sombrías son zonas nas que non atopamos prácticamente información musical. Estou falando, por exemplo, dunha parte importante da provincia da Coruña, zona norte, as Pontes de García Rodríguez, toda esa zona de por aí atopamos unha sombra importante, non atopamos demasiada música, algúns gaiteiros, pero non na proporción que esperábamos, quizáis. Pero logo, en xeral, o país era un verxer. Tiraras para onde tiraras, ibas a topar música e baile seguro, con total seguridade. Bueno, podemos ir agora con... Creo que había outra pregunta. Sí. Cando chegabas ás aldeas e contaballes que ibas facer, cal era a súa reacción? Si na casa e os amigos non nos entendían, imagínate aquela señora e aqueles señores. O sea, non sabían que tiñan ese patrimonio... Eles, por unha parte, sabían, pero non eran conscientes da importancia. De feito, nunca, sempre insistían en eu que vou saber, eu non sei nada. Porque a grande maioría deles e delas eran analfabetas. E analfabetos. Non sabían ler, non sabían escribir. Como decía Atahualpa Yupanqui, levaban a cultura no sangue. Sabían moitísimo. Entendes? Non estudiaran cociña, pero quen lle ganaba a un señor ou unha señora desas a facer uns chorizos e a cociñar un cocido?
Eso non lle aprendía a nadie. Porque a práctica e a herdanza e como fixeron as nais, como facían a matanza e como cociñaban, etc., e non estudiaran en ningún sitio. E hai cociñeiros por aí que teñen estrelas Michelin que lles preguntas polos seus referentes gastronómicos e falanse das súas avós. Non é verdade? Neste caso era un pouco o mesmo. Entón non entendían. Ao principio nos costaba moito traballo explicarles a que íamos, non? E cal era o noso interese. Despois houve unha pequena ventá que nos facilitou un pouco o lío, que foi que nun momento tarde, do 90, me parece recordar, non sei exactamente. Non sei se coñecedes a Mercedes Peón. Bueno, unha música moi interesante e tamén investigadora, empezou a levar moitos destes patróns e patronas, señores, ao luar da televisión de Galicia, ese programa. Entón, como ese programa era moi visto, ademais por ese extracto social, e por esa xente das aldeas, etc., nos facilitou moito o traballo, porque de repente xa sabían que íamos. Sí, xa, como os da tele, que van a tocar ali e tal. Pero bueno, non era fácil. Tamén che digo, unha vez que atravesabas esa primeira dificultade, era maravilloso. Porque na maior parte dos sitios era... Pois na zona de Lugo, que a xente é tremendamente entrañable, primeiro, pasai, sentai, bebei, picai un chourizo, e despois tocamos o que haxe que tocar. Quero dicir, se convertiron en familiares, sabes? En xente que forma parte do noso dese espectro prácticamente familiar, os teñen por tal, e con moitos sentín a súa perda como se fora a de un familiar, e con outros moitos manteñen todavía un certo vínculo, sabes? Bueno, vamos a ir a outra zona. Vamos a ir a unha zona de pandeiretas, ou a un par delas. A pandeireta é un instrumento que vertebrou, como vos digo, prácticamente a música de maneira xenérica, non? É dicir, porque estaba moi extendida, e porque era moi fácil de construir, porque tocaban todos, moitas xentes. E como a poboación estaba moi atomizada, en calquera pequeniña aldea, había pandeireta. Vamos poñer varios exemplos. Claro, hai moitos rasgos ou moitos trazos propios das diferentes zonas. Vamos poñer algúns, vale, así será. Vamos poñer, por exemplo, vamos poñer este de Verdolles, que ademais vamos poñer un que forma parte, que é do concello de Vimianzo, na provincia da Coruña, e no que vades a ver tamén a unha señora que toca cunha fouce, con un jadillo, unha fouce, na tapa dunha pota, vale? Ou que toca con dúas tapas, con unha técnica moi especial. Calquera, moitas das veces, cando non tiñan pandeiretas, tocaban con calquera elemento que tiveran na cociña ou na casa que lles permitira facer música. Xa foron unha lata de carburo, unha tixola, en moitos casos, vades a ver exemplos de que eran capaces de tocar con prácticamente calquera ferramenta, calquera cousa, vale? Aí tedes a señora tocando a tapa e a dúas tapas. Como si nada, además. Unha escuncha, aí con unha fouce.
que te enfoca ahora e vedes con máis claridade. Aí está. Fai un pequeno xiro coa muñeca e fai exactamente os mesmos toques que a pandeireta. Vale. Por exemplo, outro exemplo da provincia da Coruña, neste caso unha señora que toca con un plato, moitas veces poñemos dedais para tocar nun destes platos de porcelana e poñemos dedais para que se escoitaran máis. Neste caso, esta muller me comentaba que, bueno, que eran moitas irmás na casa e que moitas veces que non tiñan pandeiretas, que as pandeiretas eran caras e tocaban co que podían. E a verdade é que ten unha técnica perfecta, como podedes ver, con un tenedor, un garfo. Esta señora, por exemplo, esta señora se chama Olimpia e vive en Montemayor, na Serra de Montemayor, ali no Concello da Laracha. Esta está viva. O ano pasado toquei ali en Paiosaco, nunha das parroquias, e convidei a subir ao escenario. Foi un momento moi emocionante para min e tamén para a xente do Concello. Un pouco insistindo nese recoñecemento pola nosa parte a todas esas mulleres, non? E como podedes ver aquí, se vos fixades, creo que neste momento, aquí mismo, podedes ver aí esos micros. Isto foi no 2011 ou 2012, foron as recollidas máis tardías que fixen, e nas que decidín facer como 10 ou 12 grabacións solamente na Bisbarra de Bergantiños, na provincia da Coruña, con idea no futuro de publicar algo, non? E entón, como xa os equipos xa eran mellores e eu teño algo de material na casa, na miña condición de músico, pois fixemos algunhas grabacións ben feitas que permitirían ao mellor pois editar un disco ou subir a música á rede, bueno, pero as primeiras grabacións están feitas con casetes e como podíamos. Vou poñer algún exemplo máis. Vamos a ver, tiña unha que era... E vamos a ver agora con unha señora do sur de Ourense, Fumaces e Riós, provincia de Ourense, tocando unha tixola. Que tocaban unha tixola que tiñan, estas tixolas que tiñan os ramos moi grandes, con unha chave nunha porta. Es aquelas chaves grandes. Unha xota. Como podedes ver, non había ningún impedimento para facer música nin baile, aínda que non tiveran instrumentos. Eran, bueno, audaces. Non sei así a simple vista se hai algún... Vou poñer tamén un elemento que tamén se tocou moito, sobre todo no interior da provincia de Ourense. Tocouse moito, e tamén na de Pontevedra, que é a lata tardíamente a de pimentón, aquelas latas de pimentón, pero que tamén se tocaron as de carburo en algún momento. Aí a tenes, unha técnica espectacular, espectacular. E
ahora fan uns cortes totalmente acompasados entre todas. Tremendo. A lata, por exemplo, en este contexto, isto é a zona de Avión, esa parte da montaña da provincia de Ourense. Hai moita emigración en México. Sona vos eso? Hai moita emigración en México, nesta zona. E a lata xa quedou incorporada a ese ensemble, a ese formato que había aí en esa zona. Vale. Aquí San Pedro. Bueno. Isto é curioso. Bueno, aí tedes a Xavier con 20 tantos anos, xa tapando a cabeza daquela. Como vos dicía ao principio, este é un exemplo de nós ao principio viaxamos buscando unha información, uns materiais que estaban relacionados co folclore, coa música e co baile, fundamentalmente, pero ao final acabábamos aprendendo outras moitas cousas, non? Por exemplo, esta señora aprendeu-nos o xogo das pedriñas, chamábase das pedriñas, que en realidad eran aquelas tabas, non? Que chamaban tabas. Igual os máis novos non as coñeceres. Se o colle lá debaixo, esta non me cae nada, vai facer así. Se cae no chão, Xa así, e xa o compañeiro. Non, que non perde. Porque está xerando. Según aí hai puntos, con máis puntos fai, con máis puntos. E despois puñanse así, e despois puñanse aí, saen as dúas. Bueno, eso, que pouco a pouco toda a información que recibíamos e tamén as preguntas que facíamos excedían o estrictamente musical, ¿no? E iso tamén creo que foi moi importante. E agora, eu creo que sí. E agora, sí. E agora vamos falar, bueno, vou poñer algún pequeno corte de pandeireta que vos dixen que iba a poñer, para que vexades tamén as maravillosas técnicas que tiñen todas estas señoras e todos estes señores. Aquí hai un baile. Aquí vou contar unha pequena anécdota. Esta é a segunda, creo que é a segunda ou a terceira grabación que fago. E fixémola en Cabaleiros, no concello de Tordoia. Tordoia é na provincia da Coruña. Era un concello moi de bailadores extraordinarios, e de tocadoras e de bailadoras extraordinarias. Pero era flipante, realmente era alucinante ver como bailaban e como tocaban. E fixemos a grabación nun antigo salón de baile, esos salóns de bailes que había nas vilas, en algunhas aldeas, que quedaron en desuso. E fixemos ali a grabación. Pero quería comentarvos un pequeno detalle. Este home que vai aquí, que está aquí desa punteira do... Vale. Ese home chamábase... Ahora non ves o nome. Despois salirame. Era dun lugar cercano, se chama Vila da Abade. Este outro de aquí era dali, de Cabaleiros. Anos máis tarde, fixemos unha grabación cerquiña daqui, en outro concello chamado Trazo. E valíamonos moitas veces dos cregos para que anunciaran na misa que íamos a facer un baile. Entón o crego dicía a hora da misa: ás 5 da tarde ou 5:30 da tarde, despois da misa, van a vir uns rapaces da Coruña a facer un baile de pandeireta na plaza do pueblo. E todos se miraron así con cara de... E íanse achegando, sentábanse por ali, e así que empezábamos a tocar, pois iban xuntando, non? E este home, máis outro compañeiro, non me vou acordar o nome. Bueno, chegaron con dúas parellas, ele e o seu irmán e dúas mulleres,
chegaron un coche con un rapaz que baixou a falar comigo e dixo, de Vila de Abade veñen 2 parellas de bailadores a ganar o concurso. E custoume moito caro convencelos de que non era un concurso e de que non había premio. E cando se botaron a bailar, nos quedamos alucinados. Despois de convencelos de que non había ningún tipo de concurso, veredes como baila, é extraordinario, extraordinario. Anxelo Costa, se chama. Que impresionante. Probablemente aí Anxelo tiña 70 e algo. Imaginade o de 30, bailando unha muñeira. Tiña que ser algo extraordinario, porque era espectacular. E ele e o seu irmán, ademais, bailaban de memoria, bailaban moi ben. Aí tedes as 3 señoras tocando a pandeireta. Ese podría ser, por exemplo, un formato moi habitual, vale? 2, 3 señoras tocando a pandeireta e unha baila máis grande, O mellor na baila había 12, 13, 14 parellas, non se sabe. Vale, agora vamos a ir un momentiño. Bueno, vou poñer primeiro aquí un pouco de pandeireta da provincia de Pontevedra, en concreto Toutón. A zona de Mondariz tamén era moi rica, esta zona. Aquí tocan co puño, como podéis ver, non coa mala aberta. Vale. Bueno, pois esas eran as excursións que facíamos. Así que vos imaginadvos o impacto que nos producía iso. Nos producía un impacto brutal. De pensar que o folclore era aquilo que estaba na agrupación, que bailábamos aí 3 cousas, e de repente estábamos, sabes? Eu digo últimamente, cando fan entrevistas polo libro e tal, digo que nos sentíamos casi como os protagonistas dunha novela de Julio Verne ou algo así. Sabes? Que non sabíamos o que iba a pasar cada día e era super emocionante, moi emocionante. Agora vamos a facer unha viaxe pequena que fixemos nós. Cando xa estivemos grabando fundamentalmente pola provincia da Coruña, tamén pola provincia de Ourense moito, decidimos ir aos Ancares, a montaña. Non tiñamos moitas referencias, non había moitas referencias, había algunha, pero non demasiadas. Así que arrancamos para Dó, e as mulleres moi pronto, cando nos levábamos algúns instrumentos no coche, non? Pero cando empezamos a chegar nos decían, as pandeiretas eran máis grandes, eran moito máis grandes. Non eran como estas, eran máis grandes. E tiñan burato, sin burato non podían tocar. Esta é unha réplica dunha delas. Así que, claro, por iso digo que cada vez que
que un establecía na súa cabeza un esquema, chegabas á parada seguinte e cataplum. E chegabas a casa con ganas de dicirle a tua nai: non sabes o que vim hoxe? É unha cousa extraordinaria. A tua nai, como decía, está como unha... A miña nai dicía: pero non vas dormir? Ou non vas a... Dicíame, non vas a ir cos amigos de festa? Ou tal. E dicía, non, vou dormir, que mañá vamos a ir a gravar, non sei onde. Existe un instrumento que pode ter 40... Ese é o tamaño do trigo. É É o tamaño. É o tamaño dun trigo, efectivamente. Este é a medida dun trigo. Este é o tamaño casi estándar dun trigo. Vale? De feito, os peneireiros eran os que levaban normalmente despois os instrumentos feitos incluso. Entón, un par de cuestións importantes. Como podedes ver, as galegas, os galegos tocamos a pandeireta agarrando a man dereita e articulando o instrumento e deixando a man esquerda casi como elemento pasivo. Pero aquí, en escala, por exemplo, tocan así. Poden a man e o instrumento non. Vale? Eso é moi importante. Non sabemos, si sabemos, ou sea, en algunhas zonas de Galicia tamén se tocaba así. E sospeitamos que era unha maneira de tocar bastante común e que en algún momento, non sabemos por que cuestión, se cambiou de tema. Vale, fundamentalmente. Nos encontramos en algunhas zonas en Galicia na que os informantes tocaban desta maneira. Ben, aquí, nesta zona dos Ancares, si tocaban coa dereita, obviamente, mover o instrumento é moi difícil, e como en terras veciñas de León, de Asturias, tocaban tamén con instrumentos máis grandes, e tocaban tamén a dúas mans, non? O sea, tocaban con unha, por exemplo. Dúas señoras podían soster un baile perfectamente. Botaban unhas coplas, non? É un instrumento moi poderoso. Ou a moliñeira. Toda a montaña dos Ancares, aí perviviu este instrumento. E gravamos a unhas cuantas tocadoras, vale? E que dicir este? Eu cheguei a ver un instrumento de 52 centímetros de diámetro, que era realmente espectacular, de grande. Aquí, moitas veces empregaban peles de corzo, precisamente porque necesitaban bichos máis grandes. Hai algunhas coplas que aluden a iso. Este pandeiro que toco é de Perico de Corzo, tócano en Pelliceira e resona en Arandoso, que eran dous lugares realmente distantes. Pero xa podedes ver que ten un poderío. Non quero pensar que sería estar nunha aldea e escoitar as pandeiras tocando dende 3 ou 4 kilómetros. Iso ten que ser unha cousa extraordinaria. Emocionante. Vamos a ver a luz, a escoitar a luz. Vale, vamos a ver primeiro unha pequena curiosidade que un paisano dali dos Ancares que a tocaba apoiándoa no peito e que a chegou a tocar tamén con baquetas. Non sei aquí exactamente o que toca.
Vale, aquí como podedes ver, ademais, nos acompaña a épica da recollida, non había luz no galpón, entón tuvemos que encender as luces do coche, enfocar para dentro e bailar e cantar co hidróxeno, co anhídrido carbónico do tubo de escape. Era todo moi épico, realmente. E con un frío que te pelas, o sea, tamén. Vamos a poñer algún exemplo máis. Por exemplo, esta señora cantaba, isto en Murias, tamén Concello de Navia Suarna. Esta señora canta un canto de boda. Era moi habitual, moi habitual, non, absolutamente frecuente e tradicional que nestas zonas de montaña as amigas da noiva, a madriña, etc., que lle foran a cantar a porta da casa e acompañaran hasta a iglesia, non? Pois botando coplas que aludían precisamente ao casamento. La madrina es una rosa, el padrino es un clavel, la novia es un espejo, el novio se mira en él, bueno, etc. Y se acompañaba de la pandera. Moitas das veces as bodas duraban moitísimo porque primeiro facían a celebración na parroquia ou no lugar da moza, logo iban a do mozo e logo buscaban unha zona neutra na que acabara a parranda, así que podían durar as festas moito tempo. Non sei se teño algún exemplo máis por aquí. Sí, esta señora. Aquí, esta foi unha das primeiras grabacións e non tiñamos pandeira. Entón tuvo que tocar con unha pandeireta, pero como podedes ver a técnica é que sostén o instrumento coa man esquerda e percute coa man dereita. Cando chegamos a primeira vez, lembro que como non tiñan o burato, pois tuvemos que facer un burato na pandeireta con unha navalla ou que levábamos no coche. Como vedes, esta señora toca cos cotenos, non toca coa man aberta, sino que toca cos nudillos. Tamén unha técnica diferente. E eu creo que máis ou menos está. Bueno, e... Os instrumentos eu creo que xa non me esquece nada. Tedes alguna curiosidade sobre isto? Non? Ninguna? Sí, eu sí. Dime. Ahora que a maioría destas xentes morreron, cal é a situación? É unha pregunta moi boa e que últimamente me fixeron en algún momento. Eu creo que, como te chamas? Inés, eu creo que é unha situación maravillosa. Bueno, primeiro porque últimamente estou un modo moi optimista e segundo fundamentalmente porque creo que en Galicia se está facendo hai un resurdimento destos instrumentos, hai un resurdimento da música feita coa pandeireta, porque as fillas de Casandra, porque as tanxugueiras, porque Mondra, porque están pasando cousas moi chulas e moi guais, e porque a xente moza que toca para a xente que ten 21 anos, porque a xente da universidade se está conectando coa música galega porque hai todas esas propostas, e porque falaba antes Rosalía do Elo de que somos unha parte máis da cadea de transmisión,
quizáis entre as alufeiras e toda esa rapazada, pois o mellor estou eu, aí polo medio, e outras moitas compañeiras e outros moitos compañeiros, que estamos tamén de alguma maneira axudando a transmitilo, porque eu dou a miña, por exemplo, no escenario dou a miña percepción, como diría, fago a miña traducción, ou busco a miña música inspirada nesa fonte, e porque estas rapazas e estes rapaces que hai agora están mesturando coa música electrónica e coas músicas urbanas que son as que lle son propias. Ben máis do urbano, quizás, agora. Efectivamente. Eu referíame máis que na zona rural Efectivamente. está desaparecendo. Claro, porque probablemente Galicia é un país que se está vertebrando fundamentalmente no eixo atlántico, onde están as cidades, e a mocedade esa vive fundamentalmente nas cidades. Entón, bueno, eu congratúlome de que abracen todo iso, non? E creo que nese sentido o presente é guai e o futuro tamén. E agora, ademais, este ano se dá unha circunstancia moi bonita. É dicir, un momento no que estopa a música galega, creada fundamentalmente con Pandeireta, etc. A Real Academia e as elites culturais e o mundo da cultura recoñece todo ese patrimonio das señoras, ¿no? Todo ese patrimonio material. Pois a mí me parece que é un momento moi bonito, un momento de crecemento, de recoñecemento tamén, de celebración colectiva, e eu son optimista. De feito, teño que dicirche que non hai moitas latitudes da península ou de Europa, etc., nas que se dé un fenómeno de revitalización da música tradicional do tamaño da de Galicia. É moi extraordinario e moi raro, non é usual. É dicir, normalmente a música tradicional e as músicas folques se conservan en pequenos nichos, non? En pequenas tribus que van a aqueles festivais, sí, e tal. Agora a música trap en Galicia está tocando o mainstream, é dicir, se contan por miles de persoas as xentes que van aos concertos, sabes? Nós mesmos cando empezamos hai 10 anos con este último proxecto, empezamos a ir a tocar a espazos que non nos eran propios, salas de música indie, de música rock, etc. E viñan 1000 persoas que pagaban a súa entrada para ver iso. Hai moito tempo era impensable. Hasta en Xugueiras fixeron un concerto para 8000 persoas que pagaron a súa entrada na Coruña, no Coliseo. Creo que vivimos un momento extraordinario, moi bonito. Esa é a miña percepción. E alguna pregunta máis, tedes? Sí. Alguna, tedes? Perdonadme que voy a Por dirigirme favor. en castellano. A ver, yo soy pareja, es de allí, soy de aquí. Entonces te quiero preguntar. Yo Sí. voy allí, a ver, te voy a pedir que entres en la iglesia. Porque voy allí y digo, siempre todo en castellano, todo castellano. Y allí no hay ni instrumentos que se puede estar. Y fiestas, y bautizos, y casamientos, y todo. Y no está la música gallega. No, o sea, a mí esto me deja un poco fría. Dices alí, Allí, cando vas alí. sí, A donde vas alí? a Santiago. A Santiago mesmo? Sí. Creo que se No, refiere a donde- ás celebracións eclesiásticas, porque Eso é zona de Challán. creo, se non entendí. Refíreste a ese entorno máis da iglesia, etc. Sí, justamente. Entonces que allí no está folclore vuestro, en este vídeo ya. Sí. Pode ser, noutro momento estuvo, pero non hai que esquecer tamén que o clero tivo a súa responsabilidade, unha certa responsabilidade na ocultación durante un momento. Porque hai que pensar que no réxime franquista eles foron actores partícipes na censura. É dicir, nunha parte importante, nunha maioría importante, o clero e a Guardia Civil eran os que se encargaban de alguma maneira de que aquí tamén, claro, de que estas celebracións non estiveran permitidas. Sin embargo, teño que dicirche que nese sentido
a sociedade galega e a cultura foi moi resiliente, porque é probable que na iglesia non pasara iso, pero cando salías da iglesia para fora e cando sales da iglesia para fora é festa. Eso é... Foi percibido, pero... Sí, quizás nese espazo exerceron o veto, dende logo, porque como digo, a parella da Guardia Civil tamén o exercía, idiomáticamente tamén o exerceron, sabes? Era un espazo no que, de alguma maneira, estaba vetado o idioma. Entón, pero bueno, non cuidaron con nós. Digo, por comentar algo de eso, creo que comparativamente tamén coa relación, por exemplo, de Euskal Herria, que evidentemente son generalizacións, pero sí que é certo que a Igrexa aquí tivo moitas máis relacións con o nacionalismo vasco, históricamente, das que tivo, o sea, bueno, ao final, pues, a historia do PNV, ¿no? Do nacionalismo vasco, pues, que ven desde, pues, Dios, Padre, Fueros, ¿no? Como esa religiosa, en cambio o nacionalismo galego e ese tipo de sectores estiveron moito máis con excepcións, porque houve evidentemente párrocos que tamén intentaron dar misa en galego e cousas destas na dictadura, pero era algo máis minoritario, entón eu creo que eso igual tamén ten un rol na comparativa. Tenéis que apoiar, sí, porque es que tenéis que dar. Dá para un debate interesante, porque non sei, non sei se é o caso, pero é moi probable que no caso de Euskal Herria o abrazo entre as institucións e ese mundo da cultura, de alguna maneira, como diría? A ver se non digo ninguna... Cortade agora o... Eu creo que no noso país, todo ese mundo do folclore, etc., tivo que exercer esa resiliencia para manter a posibilidade de facer o baile igual. Se a Guardia Civil non me deixa, ou creo non me deixa, pois vamos a facer o jalpón de arriba, ou nunha corte en non sei onde, quer dizer, sempre nos estuvemos buscando a vida para saltar a seguinte valle, porque non nos quedaba eso ou extinguir esa parte importantísima da nosa cultura e da nosa maneira de expresarnos, non? E moitas veces, cando as institucións te abrazan, se perde de alguna maneira ese instinto de supervivencia. É como se sentieras un pouco unha sorte de morfina e te deixa así. No caso de Galicia, por exemplo, pasou en algún momento, ou se dice que en algún momento pasou. Por exemplo, unha certa parte da sociedade deixou de abrazar todo este mundo da cultura, da pandeireta, da gaita, etc., cando o fraguismo, cando o período fraguista, o abrazou e o fixo propio. Víase como algo Efectivamente, entonces esas élites culturais, etcétera, e políticas dixeron, no, eso non. Pero ahora sí, ahora mola, es cool, agora veñen, se abrazan e tal, non? Quizás se pode dar un pouco esa circunstancia, que é un fenómeno, creo que, planetario, non é un fenómeno propio. Entón, a min gustame moitísimo, que a mocedade universitaria e non universitaria, autoorganizada, vayan a Fonsagrada, a Melide, non sei onde, e fagan as súas foliadas, a súa bola, sin ningún tipo de patrocinio, de intervención exóxena ni nada. É dicir, que o levamos aí dentro. Temos ese xen, ese ADN, que nos tira a abrazar o noso, a bailar, a tocar, etc. E que non necesitamos ningún tipo de tutela en ese sentido. Porque é o mellor que lle pode pasar creo, a nosa en ese sentido. E en todo caso, as institucións o que teñen que facer é acompañar. Nada máis. Pero ser o menos intervencionistas posibles, en ese sentido. E creo que en Galicia se está dando esa circunstancia. É imparable. É dicir, queixas ou non queixas, que non queda outro remedio. Eu vin hai unha foliada, a foliada é o nome da festa, non? Esta foliada da Fonsagrada fomos a tocar hai 3 anos ou algo así. E tiñan a carretera cortada. Había 200 ou 300 rapaces bailando no medio da carretera, Ala, todos bailando ali, coas cervezas de Estrella Galicia na man, sin que se esquera unha gota, E agora melloraron a técnica de cuidado. Cuidado. E os coches parados. Cando acababan de botar unha moñeira e unha jota, paraban un poquinho, deixaban pasar os coches, e outra vez. E obviamente non iban con unha faixa e con unha monteira, Iban todos vestidos iguais, de sábado de noite. Guapísimos e guapísimos. E eu estive observando aquelo dende a media rúa un rato, e aí dime conta de que era maravilloso, que nada malo podía pasar. Porque de alguna maneira o quitamos unha vitrina dun museo
E o puxemos no medio da calle. E se o temos no medio da calle, é imparable. E se ligan así, e se senten guapas así, é eterno. Non é verdade? Se o reduces a un ámbito, non, máis museístico, máis non sei que, pois entón non mola. E moitas veces as institucións procuran facer iso, non? Sabes, como poñerlle xaulas. Aquí tenemos nuestra tradición, aquí metida, aquí. Non, aí, sácala aí. Deixa que a vivamos e que a vivamos con naturalidade. E eu celebro moitísimo, estou moi contento e creo que estamos vivindo un momento maravilloso, imparable. Entón, non sei se aí discrepo un pouco coa túa percepción. O mellor tes que ir ali un par de anos e ver estas festas que autoorganizan os rapaces. Son de locos, son maravillosas. Porque aparte, bueno, digamos que a idea e o concepto é super bonito. Bailan cada vez mellor. Os que non saben bailar moi ben se poñen detrás, como antiguamente, e van aprendendo, e tal igual. É un fenómeno fantástico. De hecho, no nada más que eso. Que a ver si ahora que tenéis un poco de juventud genial para que ya mis familiares de allí también les digo, bueno, pues todo es en 30 días. E tens alguna curiosidade máis? Non, seguro. Eu teño unha pregunta. Dime. As cantigas siguen transmiténdose tanto como a utilización dos instrumentos? Afíname un pouco. Se as cantigas... Dixeches que hai un rexurdimento vale. da utilización dos instrumentos. Cal é o teu nome? Olat. Olat. Hai unha reactualización. É dicir, que o fenómeno acompaña, está acompañando. É dicir, moitas destas rapaces e dos rapaces que están reactualizando a música agora non van a falar de unha noite no muiño, os muiños xa non funcionan, sabes? Entón falan da súa realidade, da súa teñen necesidades de expresarse e falan de todo. De todo o que lles acompaña no día a día, sabes? Das dificultades propias da xente que ten 20 tacos, da sexualidade, da actitude entre a vida, de todo iso. E creo que aí reside o éxito. Probablemente se seguiran formulando a música coas mesmas líricas, a xente da universidade non entraría aí en contacto. Pero se están contando algo que... En realidad están contando o mesmo que conta Zetangana, pero en galego, e para a xente dali. E en clave dali, e coa retranca dali, e cos ganchos dali, sabes? Entón, non reenxe nada. É como que todo parece que está ben. A ver, a música identifico, porque é música electrónica, moderna, o que me están contando tamén o identifico, porque son problemas que teño, e aí está, sabes? Hai moita xente da miña xeración que non o compra, sabes? Moitos porque dicen, pois non era así, porque antes non era así, non sei que, porque eso non, que están cantando non sei que, logo a música, eso é un chunda-chunda, bueno, chunda-chunda con pandeireta, e o que están cantando é o que están cantando, non sei. No, pero posiblemente tampouco comprén a Zetangana. Quero decir, eu son máis bella que ti e compro esa música. Claro. Londra, Villa, Sí, sí. Pero hai moita xente no meu entorno que se quedou oíndo música dos 80, Claro. sea desta ou sea de rock. O sea, Sí. creo que non ten tanto que ver co feito de que sea música Sí, sí. en galego con letras actuais, senón como feito Claro. de que se quedou noutra etapa de música en xeral. Claro, eu que son dunha xeración, joder, non vou decir intermedia, eu son dunha xeración bastante anterior que todos estes rapaces e rapaces de agora, non? Son os nosos fillos. Claro, son os meus fillos, joder, son os meus fillos. A mí, por exemplo, me tratan cunha certa condescendencia, así como un cierto abuelete dentro do rollo, non? Trátanme guai, quérenme moito, sempre, sabes, cando chego aos backstage me dan moitos abrazos e me queren moito. Son unha especie de abuelete, non? E guai, síntome moi ben porque sei que me teñen estima e eu os quero moito tamén. Pero que me quedo alucinado. O sea, claro, aínda convivimos en algún festivais. Entón eu saio a tocar ao festival, teño o meu público que é máis familiar, ven moita xente maior, moitos rapaces,
Bueno, moitas familias, fundamentalmente, non? Joder, pero que suben a tocar uns destes, Mondra ou as fillas de Casanda, tal, e de repente deixo ali, sabes, a 3.000 universitarios, ou xente de 20, 18, 19, aí dándolo todo, os bailarines e toda aquela cousa, e digo, tío streaming, sabes? Claro, eu me criei escoitando a Fuxa Vos Ventos e a Martio Prada, e a vos non sabedes nin quen son. E me parece guai, porque o normal para unha cultura como a nosa sería un lento exterminio. E estamos vivindo exactamente o contrario. Entón, joder, eu creo que temos que estar contentos. E os abueletes máis porretas que non están de acordo con esa ratorización, pois, bueno, escoiten discos, non pasa nada. Sabes? Tamén é guai que haxa un menú variado, é dicir, que a xente que ten 20 anos pode escoitar esa música, que a xente de xeracións posteriores veña a escoitar a min, ou a Leilía, ou a Luerna Lubre, e que outro pode escoitar, bueno, eu creo que é o normal. A mí me mola tamén que veñan a escoitarme xente nova, vayamos a pensar. E o sea que nada. Alguna pregunta máis? Non? Bueno, pois... Está ben? Sí, sí. Pues sí. A mí me gusta moito falar, entón ese rollo, bueno. No, pero bueno, creo que quizáis moitos deles non tiñan tanto bagaxe, non tanto coñecemento, entón creo que foi moi interesante todo o que comentaste. Sí que comentamos algo da música tradicional, se podía ou non modernizar a tradición, ese tipo de cousas. Claro. Bueno, foi un debate que tivemos na aula, de feito, por exemplo, co tema do baile, non? Que ao final, tradicionalmente, os homens sempre eran que el sacaba o punto, que tiña que bailar de unha maneira máis vistosa e que agora, con todas estas foliadas novas, claro, digamos, os estereotipos xa están rotos. Claro, ten que ver co que decía Olar. É dicir, hai estereotipos e arquetipos nas agrupacións folclóricas, etc., que están esfiañándose. Ou que están quedando nese ámbito. Non, pero no ámbito da rúa, creo que somos moi afortunados, o digo honestamente. Que tamén é interesante escoitarte porque nós somos filólogos, casi creo que todos, ou traductores. Outras charlas que tivemos este ano, todo o panorama era como moi negativo, sí. Como moi a decadencia da lingua, a menos utilización. É interesante escoitarte como o positivismo que teñes alrededor da cultura, porque alrededor da lingua é outro panorama completamente diferente, por lo menos o que vimos na aula. Penso que despois da cultura viene a lingua. Entón, escoitar o positivismo tamén trae como un positivismo hacia a lingua. Despois ou antes, nós temos unha tendencia a autoflagelación, a derrota e todo ese rollo, sabes? E entón vivimos un pouco así, sabes? Somos así. É dicir, ti preguntas a un pola mañá, estes días, por exemplo, vimos agora, arrancou a primavera maravillosa en Galicia. Uns días preciosos, luminosos, de ser tal. Ti te encontra, eu vivo na aldea, me encontro un paisano, unha paisana, ou un rapaz, unha rapaza, non importa os anos que teño. E ti lle preguntas, que tal? Vaya día, digolle, que día bonito está para pasear, pero mañá sei que xa chove. E digolle, pero pasea hoxe, coño. Que barbaridade, chico. Ou a semana que ven, danche toda a semana de sol, tes 6 días de sol para ir pasear e ir á playa e tal. Sei que cambia dentro de 15 días. Digo, non me fastidies. A ver, temos esa dificultade. Entón estamos permanentemente nesa autoflagelación. E eu creo, por exemplo, creo que este fenómeno, probablemente este fenómeno, non digo que o vaya a salvar, obviamente non vai a salvar a situación na que está a lingua. Estamos, obviamente, nunha dirección que hai que correxir. Hai que intentar correxir. E quen ten a responsabilidade debe intentar correxir. Porque é obvio que hai unha parada de falar que é notable, non?
Pero, por exemplo, no que a mí me atinxe e no que me toca, que estamos falando desta revitalización, de que as mozas, os mozos, etc. están facendo música urbana, actual e tal, é obvio que é positivo. Peor sería que non estuvera acompañando todo ese fenómeno. Entón, temos que ser, na medida do posible, optimistas. E non somos demasiado. E ao final, eso se acaba pegando, Se tú acabas transmitindo ese mal rollo, ese rollo de vamos a ver, vais a acabar, acabas. Bueno, acabas. Sabes, acabas ajochando, metes ali no nicho, quedas ti solo ali. Non, hai que sair fora. Eu teño un fillo de 2 anos e medio, porque falo en galego todos os días, e non hai cousa máis bonita que ir no carro e que me diga, papá, amodiño. E vou regalar iso e vou intentar que... porque sei que o outro vai a ter e ser optimista. Non quero vivir todos os días pensando que solamente en que teño que protexer o meu fillo. Non, hai que tirar para adiante. E insisto, a galega é unha sociedade moi resiliente. Cada vez que lle apretan e a fastidian, acaba, aínda que parece que non, que temos outros estigmas, pero acaba revelándose. Entón, bueno, eu son optimista. Tengo que ser. Bueno, pues nada. Algún comentario máis? Alguna cousa máis? Bueno, moitísimas grazas por chegarse, estamos todos encantados de todo este conhecimento que nos acabas de aportar e grazas por facer o con a xunta, que sei que non é fácil. Bueno, sí, foi un placer. Así aproveitamos para facer algúns cursos e algunhas cousas que teñamos pendentes por aquí. Bueno, sabedes que o Xavier vai estar hoxe a tarde en Vitoria, no Centro Galego de Vitoria, e mañá vai estar no Centro Galego de Donostia. Sí, e logo nos vamos a Cantabria a facer un curso con as pandeireteiras de Cantabria. Que non sei por que vengan a facer un curso conmigo, porque eu toco así e elas tocan ao revés. Cousas veredes. Me ha encantado todo lo que nos has contado. Gracias. Y ahora me gustaría oírte un poco. Ah, sí, claro. Eso es tan fácil como yo. Esta era unha señora que se chama Palmira, que vive no sur da provincia de Pontevedra, que todavía vive, e eu lle cambiei a letra, porque o retrouso que eu canto digo: ai vai, a que canta, parando a súa calzada, bota flores, todos queren ser os seus amores. E este texto fixeno eu, ela cantaba: ai Ricardo, come o caldo, non quero mama que me escaldo. Ai Ricardo, bebe o viño, non quero mama que poquillo. E dixo, me cambiaxe máis palabras da canción. Eso que eu non son tan transgresor como os máis novos, pero tamén me gusta escribir as miñas coplas, non? E as miñas cosas. E entón, bueno, fíxome moita gracia. Esa señora Invalida tamén está aí no... Vou a dar a despedida, e na despedida un ramo, ai, e na despedida un ramo. E no ramo un papelito,
Ay Ricardo, a la orilla del río te aguardo y no vienes, y a la orilla del río me tienes. Y a Palmira. ¿Qué pasó? Emocionado. ¿Te emocionaste? ¿Por qué? E non era nin galega, mellor. Os seus avós son galegos. Os teus avós son galegos? De onde son? De Betanzos. De Betanzos. Que bonita ciudad. E como te chamas? Como te chamas? Aicea. Non puedo hablar. Como te chamas? Aicea. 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 Eu tamén me emociono, Aicea. Imagínate, vouche contar, eu acabo de chegar da Argentina e do Uruguai. Na Argentina hai, creo que por censo debe ser agora mesmo a cidade de Buenos Aires a terceira ou a cuarta cidade de Galicia. Por censo, é alucinante. No seu momento foi a máis poblada de Galicia. Había máis galegos en Buenos Aires que en calquera cidade de Galicia. Ti imagínate que agora de primeira xeración se quedan poucos. A primeira xeración que foi a Argentina e Uruguai foron aproximadamente a finais do século XIX, 1860, 70, 80, xa era a primeira. Logo foron os anos 20, logo os 30, logo hai unha tardía dos 50. Eu para sempre, o sea, cheguei a tocar para primeiras xeracións desa xeración tardía, algúns que nenos que os meteron os tíos, os pais xa estaban aló, e os meteron os tíos no barco, con 4 ou 5 anos. Os metían no barco, os metían ali no barco. Con 5 aninhos. Cruzaban 28 días no barco o Océano Atlántico. Chegaban a Buenos Aires e había como unha especie de hostal, un galpón grande, no que cando non identificaban os nenos, ou non viñan os familiares, os deixaban ali uns días. Moitas veces non viñan a buscarlos, acababan adoptados por calquera familia. Moitos deses paisanos e desas paisanas viñan aos nosos concertos cada vez que vamos a nós. Imagínate. Choran eles, choramos nós, choramos todos, nos abrazamos. E eses marcharon con 5 anos. É incrível ese sentimento de pertenza a un lugar e ese amor que queda aí para toda a vida. Moitos deles non tiveron ninguna oportunidade de regresar, e a mí tamén me parece moi emocionante. E os que facemos música, imagínate, que estiven en contacto con toda esa xente e ter a posibilidade de ir aló a cantarles iso que moitos ao mellor escoitaron en algún momento. Bueno, é maravilloso. Os teus avós viven? Non. Xa non viven? Bueno, pois que nos vexamos por aí en algún concerto tamén, en Betanzos, quizás. Non me queren levar a tocar Betanzos, non sei que les pasa. Bueno, un gusto,